for money's the year. I spent all my money on whiskey and beer. But now I'm returning with golden grape store, and I never will play the wild rover no more. And it's no, they never, no, they never, no more, when I play the wild rover. Y salía lo que hemos visto desde fuera. Y ahí donde estáis vosotros, ahí tenía una maquinaria de producción hidroeléctrica. Entraba, hasta aquí en la maquinaria, todo esto está mejor. Exactamente, estaba la turbina, incluso creo que antes de ser restaurado tenía un transformador arriba. La turbina está ahí. Exactamente, entonces esa parte era hidroeléctrica y, como dijimos, era un inferno que le llamaban, digamos, tradicionalmente a planta de baixo, y a planta de arriba era un fremiñado, ¿no? Por no ser los niños tradicionales. Y nada, tener cuidado con los escalones, no vas a quitar casi tal. Y ahora, pues, o Lobo o Manuel, pues explicarán un poco la evolución histórica de propiedades. También sigue un veo. Bueno, en principio non se sabe moito da orixe deste moinho. Sábese que se foi construído no ano 1906 pola empresa Pérez y Compañía, que solicitaron unha concesión de caudal e montaron un moinho para moer grano. E despois, máis adiante, o ano non sei con certeza, aparte destas dúas moas, montaron unha planta eléctrica para suministrar de enerxía eléctrica ao casco urbano das Pontes pola noite e polo día para alimentar un moinho eléctrico que tiñan na Avenida de Galicia ao pé da Ponte de Isabel II, onde estaban as antiguas instalacións de Fenosa. Entón, pola noite alimentaban o casco urbano e polo día alimentaban o moinho fariñeiro que había onde están ahora, onde había as instalacións de Fenosa na Avenida de Galicia. E alrededor dos anos 60, está documentado que hasta os anos 60 o Concello tiña contratos de suministro de enerxía eléctrica coa empresa Pérez y Compañía. E a partir dos anos 60, unha parte do pueblo xa era alimentada pola Empresa Nacional para o Sotelo e despois xa chegou Fenosa como empresa distribuidora para alimentar, digamos, de enerxía eléctrica todo o pueblo. E seguramente en torno aos anos 60 tamén foi comprada a planta, porque xa estaba abandonada por Pérez y Compañía, foi comprada por José Ferro Rodeiro, que xa tiña unha concesión dunha pequena planta eléctrica en Muras, tiña unha pequena fábrica para producir, bueno, plásticos. Con Franchino Mandarín. Claro, e foi propiedad de José Ferro Rodeiro hasta o 2006, en que, bueno, Ferro Rodeiro morreu moito antes, pero o sobrinho, que é o propietario da empresa Ferroplas, pois fixolle unha donación ao Concello, en principio, do moinho e da planta eléctrica para restaurado, e 2 ou 3 anos despois de inaugurado o moinho, pois fixolle unha donación de toda a finca está instalado o moinho nas últimas do canal. E iso é o que vos podo contar. Alguien me preguntaba la propiedad de esto, si era municipal. No, ahora es propiedad municipal, tanto o moinho como todo o entorno. Antes era la totalidad. Sí. Antes casi todos os moinhos tiñan parcerías. Logo nos Valencia nos pode explicar algo. Ao trasladar estes moinhos para o pueblo, dado que tiñan electricidade, hai unha anécdota moi curiosa que nos moinhos de ali, os pueblos andar perfectamente, e había unha pedra, unha das 3 pedras que tiña o moinho, estaba parada, porque estaba polo xulgado condenada a non andar, porque había matado un home cando non era un jubilado aplicar, e sabía que dar a volta matou un home, depois estaba los que somos de cierta edad. Yo me acuerdo cuando hice la mili, había una columna en el cuartel de Atocha donde yo estaba, que estaba arrestada, sí. Porque un soldado tropezó, se dio una brecha allí. Yo hice la mili de milicias, yo era sargento, y un día me llaman a mí la atención porque los soldados que estaban bajo allá estaban fumando al lado. Y no se podía estar en un radio de 3 o 4 metros al lado de la columna.
Nos acordáis, os que fisteis da misma. A veces arrestaban a unha mula porque lle patada unha patada a uno, arrestaban a media. Esa pera está arrestada por ese peito. Ese tempo. Increíble. Hai constancia de canto tempo funcionou isto como muiño, porque si está claro que todos os doctores chamamos isto fábrica da luz, como productora de energía termonuclear. Volucrado, por supuesto, pero como muiño non hai ninguna constancia. Porque aquí había un muiño a Ribeira Nova, E digo, o goberno está retirado, está moi ben, isto mellor se juntou para un minuto, pero non sei se tú, pero aí viña a pregunta, se había alguna cosa. Temos datos da fábrica da luz, pero que está das 9 aquí, que foron todos. Pode conseguimos datos que o de Freire, o San Manolo, que tiene San José, Sí, o pai traballaba aquí, era o encargado, claro. ten que saberlo. Xa vos encargado que saía. Sí, ten que saberlo. Éramos que viñan aquí, e despois o alumbrado público que se iban a meter con machete, éramos os empleados de fría que lo compañía. Isto de a inauguración da luz nas Condes de Beuxer no ano 25, que foi, fixeron en conmemoración a festa da isla, abaixo, na isla, fixeron a festa por inaugurar, foi por 24 ou por aí. Tú ves a ver que aquí nunca le chamamos morillo de fría, que se chamamos fábrica da luz. Popularmente. As dúas cousas. Ahora por lo que se puede Porque sí, el cucho. É que os moinhos de aquí foron trasladados allí. Claro, claro. Despois tiña electricidade. Quero decir, físicamente, este sitio chamouse sempre fábrica da luz. Podes saber que época de Ribeira, porque ten un moinho deles, seguramente sabe a fecha real da historia deste tamén. Que me parou os sogros de Sí, de Toneto do Brasil. Unha pregunta. Os mosqueiros teñen algo que ver con... Panteiro. E meu abuelo, como era o propietario, meu bisabuelo, José Romero Corral, como o terreno onde se fixo o moinho era propiedade da casa, tiña 2 días para moer, e os outros só tiñan un día hasta completar a semana. Había veces que tiñan de 8 ou de días según a Iso pasaba tamén cas plantas de electricidade, non? Normalmente esas eran particulares. Sí, pero por ejemplo eu teño algún papel moi antigo da casa de meus abuelos que tiñan unha planta eléctrica onde eles podían entender tantas bombillas e os parceiros que estaban con eles Sí, no caso de parcería, sí, eu estaba falando, perdón, no caso dos meus abuelos do Barral, era propia da casa, pero sí, cando había parcería, tiñan un dereito Sí, a mí fixo controlado. esos papeles que os iban a pegar onde dixen que os e respetaban igual o rego das aparellas e todo iso, había unha auda según o dereito que tuveras. Tenía que lle tocar a fábrica, claro. A noite iban con unha vara de sequedad, darían a un machete e despois pola mañá pagar, todo a mano. As varas largas. Porque en una casa teníamos las muy papas adiciones, cuando empiezan las luces, entonces estábamos controlando cuando vino el señor con un barero para arriar. O tema dos moinhos, na maioría dos casos teñen historia, porque de feito aquel dito de unha noite no moinho nomenada unha semana moinhada, tal vez, aí saleu a moinheira, por iso. É curioso que todos os moinhos teñen historias. Logo, cando cheguemos aos meus pais, imos contar algo que lhe pasou ao meu pai, porque o moinho dos Barros, antigamente, está debaixo do pantano. Era un moinho que xa no 1814, un tal Barro que fora de, ali antes de chegar a San Mestre, da Calvela, vendeu ao criado por 120 reais de vellón a súa parte que tiña nos moinhos, pero condicionado que tiña que reparar a estrutura da cementación e a presa que por unha grande riada que houbera quedou todo desfeito. E depois, pasados os anos, arrendou o meu padre e aí se nos contaría máis historias. Hablar del uso actual. Bueno, xa o conoce casi todo. Bueno, xa sabedes o uso actual deste moinho. Digamos que podese solicitar para celebrar cumpleanos, festas, comelladas. Duns 10 metros cúbicos segundo, vale.
Aquí intentouse incluso montar unha cafetería, unha auténtica aberración, xa direi logo por qué. Isto temos que ter en conciencia porque hai unha cousa que é unha riqueza que temos no pueblo e non hai de saber exportala, xa o falaremos despois. Pero recordad este detalle, a presa ten unos 4 metros de sal, despois vou sumando. E xa explicarei por qué. Ahí se ve bien que el caudal de entrada ya se ve la oportunidad. Nosotros tenemos una concesión de 1.500 segundos. Se vayan ahora 6 segundos. E dice como a todas las cosas esta cocina, por favor, She said I have whiskey and wines of the best, but the words that were spoken were only in jest. And it's no, nay, never. No, nay, never, no more. Will I play the wild rover? No, never, no more. I'll go home to my parents, confess what I've done, and I'll ask them to pardon the prodigal son. But if they caress me as oft times before, I swear I will play that wild rover no more. And it's no, nay, never. No, nay, never, no more. Will I play the wild rover? No, never, no more. And it's no, nay, never. No, nay, never, no more. Will I play the wild rover? No, never, no more. Comentei que ali naquela esquina, aquel furado, era un reloj de sol precioso que había ali, pero alguén lle valeu e colleu no prestado. Pois, o tema destas rayas, podía haber moitos tipos de rayas, máis ou menos según, para que desarrolle máis. E despois, para que no do ganado non tiña moita importancia, había que darlle para diante moere disto, pero no do trigo, para comer, ojo, aí xa hai tela marinera. Primeiro, non deben pasar as pedras dun tipo de revolucións como, por exemplo, a 130 revolucións por minuto. Por exemplo, é un exemplo. Que teñen que estar ben picadas, pero sin excederse, porque senón non fai bon pan. As rayas axudan a moer aquí no medio, nesta zona, hasta según o apuro que había, máis ou menos grau, pois podíase levantar ou baixar a pedra. Pero había unha cousa, que se non estaba en condicións e se apuraba moito e tal, había un problema, que non facía o pan igual pola mañá que á noite. Como que encera a pedra xa non facía bon pan. Por iso había que deixar a fariña despois sin mazala no saco, había que deixar semiaberta dunha semana ou así, facía mellor pan que non o primeiro. Despois había unha cousa fundamental, que se o muiñeiro era, había o dito aquel de cambiarás de muiñeiro, pero non de ladrón. Ten varias explicacións. Unha é que se apuraba moito, moía moito, e viñan a mellor trigos lentos, húmedos, o muiñeiro, se era bon muiñeiro, tiña que facer dúas cousas. Cando collía o saco para botar a moega, normalmente botaba cando estaba acabando outro, entón cambiaba a trapela do cernidor e seguía moendo. Pero que pasa? Se botaba unha fornada que estuvera malas condicións, a seguinte jodíalle a fornada, salía mal pan. Había tres cousas fundamentales. Unha era coller os graus así que a presa, e se os graus quedaban na mão, o trigo mal curado. Claro, se caían na mão, estaba ben curado. Pero depois había outra, que era o lilo, porque podía traer caruncho ou tufo, ser do fondo da bucha, non ser ben curado, non ser ben cosechado, e detectábase aí. E despois, a terceira era facer así. Se quedaba negro as maus, caruncho.
a seguinte fornada negra de todo. E despois viñan os clientes chamar a atención. A veces, desconfiados, pois, se conocían ao mulleiro normalmente, que era moi conocido, xa non había este problema, pero sí, sempre había, que eu soupo por experiencia, picaresca, cando un cambiabas outra pela, botabas o trigo dele, cando acababa, iba a recoller, a veces miraban, se non vían, cambiaban a trapela e collían do outro tamén. Despois había outra cousa, que había os desconfiados, e claro, aquí o trigo, nas pontes, o trigo, o ferrado de trigo son 15 kilos, o Villalba 14. Dos 15 kilos dá, según como se moea, 10 kilos de fariña, ou 11, e 4 de salvado. Pero, como hai a maica, xa desconta. E había xente que desconfiaba, e despois traía o pesado e volvía ao pesar. Pero, mírate que coincidencia, que esa xente que desconfiaba xa era xente que non tiña a cultura e o trigo que traía mal cosechado, mellor húmedo e tal. E claro, ao estar a pedra quente, á tarde, mermáballe, dos 15 kilos, ao mellor faltaba 1 kilo pola outro kilo e medio que cobraba o milleiro, despois dicía, rouboulle, cambiaba de... Eso dependía da humedade, non? Tamén. Moito. Da humedade que se moera pola mañá ou á tarde, porque se a pedra estaba quente, perdía casi o doble. Un ferrado podía perder 1 kilo, perfectamente 1 kilo medio ou 2 kilos. Mira, e creo que fácil. Bien. E vou explicar ali, pero tocaste no clavo. Eu recordo cando meu pai, depois contaría a historia que é moi curiosa, nos orígenes, cando meu pai empezou a ter fillos, dado que os seus pais tiveron 12 fillos, meu pai, aparte que era muñeiro e torneiro, artesano puro, porque tuvo 10 fillos, do cual era artesano. Cando iba, nacía un crío na miña casa, normalmente o que atendía ao parte era don Pedro Sanjurjo, que conocimos moito. Era un moi bon médico, pero era algo pequeno, entonces a capacidade intelectual era a mesma, porque chegaba o meu pai con cativo e dicía, ten tal, miraba o cativo, e tiña ollo clínico, e dicía, mira, Severiano, dale estas pastillitas que con a ayuda de Dios ya se cura. En unha ocasión meu padre, cando empezou a vir a fariña, a típica fariña para facela para pillar os nenos e tudís á farmacia, foi unha vez ali onde don Julio Illade, creo que era o pai de Julio, e pideu a fariña para probar nun dos cativos que nacera, porque na miña casa de cada 3 anos había un cativo. E por iso comíamos tanto chocolate, que antes levaban as paridas o chocolate nos outros hostes. Bueno, pideulle a fariña esa para facerlle a papilla tal, ao cativo. E dixolle de Illade, mira, Severiano, falan contra min, que deixo de vender, pero aconsello que ti como muiñeiro, que afreite as aveas e dalles de comer, verás como che medran os nenos. E agora que falou a freita, antiguamente, usábase moito nos muiños cacarelos na aldea, que había os muiños que eran dos veciños, e os muiños normalmente as afreitas facían para os cativos e os viejos, que non tiñan dentadura. E que era afreitar? Era coller as aveas, cando cocían, metían un maínzo para as papas, para facer as papas, e as aveas para afreitalas, e collían unha copeta e a cota dun fouciño, ao tostalas no forno, machacábanas e limpábanas ao aire, depois levábanas ao muiño de pedra desta e triturábanas. E ese trituramento, a avea tostada, depois facían, non eran papas, era como arroz con leite ou leite con fariña, pero quítales el sombrero, Eu decía que era moi difícil buscar. Arrendalas, sí, arrendalas a freitas. Meu pai xa o facía no muiño, porque tostadas, depois había que escascalas e depois trituralas, non moídas, trituradas. Recomendo-vos unha que non che cae o pelo, e outra que medras, digo, engordas. Digo xo eu, Debe ser como os copos de avea que compramos agora. O que é agora copo de avena non é máis que aveas esmagadas, pero non é a avea negra de antes, que as vitaminas é moi diferente, totalmente diferente, como do diario. E a mí non me dades mariscos, dádeme a freita. Temos que facer unhas un día. Podemos fazer a festa desa freita. Sí. Aicas repartíanos e vendíanos, porque daquela había necesidade, e claro, a xente que tiña necesidade viña aos muiños a mercados.
Había unha piladera. Conociste esa Filomena de Pastor? Esa era unha parceira. Depois os de... Que arriba tiña lareira, fregadeiro e unha cama. Non vos digo nada, pero ao diario a cultura que temos ven de todo, polo río abaixo. Date cuenta, ¿eh? Oye, Lolo, traballar moito aí, bueno, nosotros ainda lle axudamos algo a recoller pedras, se tiña unha maseira aí. Severiano, cando lle expropiaron os muiños da Calvela, dos barros, que logo direi a historia, teño unha foto dele, solicitou o cambio da concesión hidráulica para poñer aquí. E o Concello cedeu uns terrenos de dominio público para facer o muiño, vale? E arriba non lle pagaran a expropiación, porque daquela pagar a hostia. E cando empezou a facer isto, que era o seu medio de vida, tiña o torno, e malumiño ali, eu con 14 anos, meu irmão e algúns veciños daqui da vila, puñíanos meu pai polo río arriba unha maseira de matar os porcos, e ao fondo dunha hucha, e fíxonos un raño que era así con dous ganchos. E xuntar pedras polo río abaixo e o río arriba para a maseira, para machacalas despois ali e fundir a presa. E daquela había mejillós no río, en calquera orilla do río, nas areas, había mejillós para a patadas. Un mejillós así de grande. E a raíz de facer o pantano, non sei se foi polos arrastres do cemento ou enfriaron as augas, daí para baixo desapareceron. Na cola do pantano ainda os hai. E vino seu algún vino no areal. Aquí? Así, ali onde está Ponte os Chaos. Teño visto algún. É raro, sí. Pero xa fai anos, Non te vayas patas, que a mí dame moito máis escribir. Esta ponte. Ainda queda moito. Ay, sí, pero... A mí non me da ninguno. Yo me crié aquí. Mi hermano se columpiaba allí, me dieron un niño. Escoitar aquí unha cousa que é moi curiosa. Polos anos 70, cando estaban a solicitar a meu irmão que había un ferro da ponte rota, solicitar ao ayuntamiento que viñeran a arreglar. Iban vir, non viña, pero meu irmão empezou a desconfiar. En unha ocasión, cando tiñamos xa o primer coche, un Ebro, repartíamos os piensos, empezamos co Ebro, logo explico a evolución, co Ebro, a facer mudanzas de Endesa para Andorra de Teruel e para outros sitios. En unha ocasión tuvo que salir meu irmão co camión, levar unha mudanza. Entonces, desconfiou do que iban facer aquí. En vez de facer o arreglo, que fixeron? Meu irmão avisou a Melchor, que estaba aí de camarero no mesón, e dixolle, atenda aquí ao que faigan. Efectivamente, como isto é da Diputación, que era a carretera de Ortigueira e Guitiriz, pasaba por aquí, nestes medios chega un camión da Diputación con ferros deses tubulares e iban a arrancar estes ferros, a historia que teñen. Xuntamos as veciñas, as mulleres todas e botámoslos de aquí. Iban a poñer, sacar o ferro este e poñer os tubulares. E botamos. Gracias a eso salvamos a ponte. Ora hai unha cousa curiosa, detrás deses carballos hai ali unha trinchera que non se ve, que está tapado como todo, igual que está o río. Limpei no 2 anos, eu como puño todo isto, un día que veo aquí o alcalde, non digo cal, que é igual que o alcalde, veo aquí a asociación de veciños facendo un mitin para as eleccións. Eu metí inmediato e dixo, cando se pode limpar aquí, que eu levo 2 anos limpando e tal. Díxeme, pues sigue limpando. E ainda hoxe estou esperando. E seguiste limpiando? Ali na trinchera aquela, desde o nivel do río hasta unha cabana que hai ali, vai subindo, é o paso real desde Astorga a Ferrol. E o río estaba empedrado. E a trinchera esa paredado con unhas pedras preciosas, moi paredado. E a xente de aí das leiras tiraban os canotes e toda a erva, todo tiraban por aquí, foron tapando, estaba así. Bueno, pois cruzaba o río, e por detrás da casa de Anselmo, a casa que había ali, que era o granero de
do cura, que había daquela, pasa unha calzada de 2,50 que ten que ser moi antigua, porque, así como aquí a vila é medieval, do 1400, 1300, dos señores de Andrades, nas paredes por aí atopades pedras que eran do chamado castillo, ou parte empleouse na iglesia e tal, pero hai outra cosa máis importante. Eu tiño aí guardados petriles de columnas deste diámetro, que da confluencia destes dous ríos, todo Chamaselo, hai un asentamento romano, porque hai mosaicos, hai columnas, teño aí algún petril, que vos enseño agora en fotografía, que teño aí guardado, columnas así de granito. E había estatuas de mármol. Hai alguna pintura de columna romana aí no reino de San Juan. Bien, aí vos de abrir agora, vos de abrir ali que a noso, vemos as canas nas paredes, pero enseño vos a que teño guardada, que cando fixeron a cantería pola calle da Balsa, a 3 metros de fondo salían pezas e foi todo para as cumbreras, hasta que eu recollín algunhas. Bueno, pois aí eu teño pezas, e incluso teño unha tégula desas de barro, grande, que en Santiago me dixeron que era do siglo I ou II, e posiblemente enterramentos romanos. Pero hai dúas curiosidades. Unha, que algunhas pezas aparecían a marca do que as facíalle así cos dedos. Facíalle unha marca, igual que nas catacumbas en Roma, facíanlles unha marca, e ben salí. Bueno, pois teño unha que saleu debaixo onde estaba o edificio dos muebles. Fembic, que debaixo a 3 metros de fondo hai unha cantarilla que ven neste sentido de pedra preciosa. Bueno, pois teño unha desas de barro que ten a pasada dun perro. E seguramente que ten 1500 anos ou máis. Este camiño é dos arrieiros, pode ser? Non, os arrieiros é outra cousa, eso baixaba polo Caxao, pero aquí era o Ortigueira e Guitiriz, era por aquí. E depois o camiño este real que viña, pasaba polos Loureiros, a Ponte Romana, cruzaban ali o río, que non é romana, pero pasaba aí por detrás, metíase por ali, e aí detrás da casa destas casas está tapado, hai unha calzada empedrada de 2,50 de anos. Mira, non sei que te quere decir Oliva. Mira, Pepe, aí donde me Lolo. Dime. donde me criei eu, hai ali a muralla de pedra, que dicían que si eran restos do Sí, castillo. posiblemente fora ali, hacia Perfolla, porque de feito o nombre de Perfolla era o recaudador dos feudales de entonces, dos Andrades, era o recaudador. E tiña aí, e aquí había o portazgo que cobraban o paso, porque esta ponte foi reformada. Aquí antes había tales riadas, que hai fotografías do ano 25, que chegaban aí, que chegaba auga á carretera. E vense a xente daqui da vila toda sacando os porcos e as vacas das cuadras, que a auga está a rodilla. E aquí había tales riadas que normalmente quedaban os carballos todos aquí atravesados, e cando baixaba o río xuntabas a xente da vila, facían a leña e repartíana. Caramba. Pepe, Bueno, entón meu pai, cando solicitou o traslado dos muiños aquí, fixemos, agora vou vos enseñar. Pepe, só unha curiosidade, que na terminación teño entendido que ali había un pase que dos bois ou como lle chamaban. Era a continuación daquel que tapou Antón da Claro. Carreira, cando tiña aí os Claro. terrenos e as vacas, Claro, tapouno. era na terminación desde onde vivía eu Sí, aproximadamente. exacto. Cruzaba o paso do río. E había os pasos de pasar. Por aquí. Arriba subimos despois, porque aquí é outra cousa. Aquí é, digamos, o conocimiento e a herencia dos torneiros de Galicia, e a evolución que houve desde as pezas tradicionales hasta os días de hoxe. Meu pai era o que tiña, que xa no Barrado, quando ele naceu, como contarei a historia desa familia, tiña muillos e torno, e planta eléctrica. E que era de as traballos, non hai que ver, pero logo explico unha cousa. Cuando veis que se llena a misa, estaba ahí.
vai reconocer casi todos o conociste, ven dunha familia que o meu tatarabuelo, Cayetano Fraga, tiña 3 fillos, unha filla e 2 fillos. Vivían no Barral, sabedes onde é o Barral. A filla esa casouse con meu bisabuelo no Barral, un tal Alexandro Castro, o sogro, que era Cayetano Fraga, era da familia de Luís Fraga, que conocíades, Luís e Fernando Fraga, conocíades, era o sogro da mesma familia. Bueno, pois cando casou esa filla no Barral con Cayetano Castro, meu bisabuelo, ao ter 3 fillos, comprou 3 lugares ao Leandro Pica de Mera, un terrateniente que tiña terrenos desa amortización, lei de trabalho, todo iso, chegaba aquí hasta Carballeira, chegaba a toda a propiedade deles, o Freixo e todo isto, tamén era o Leandro Pica de Mera. E depois o Don Luciano Pita Sánchez Moado, o fillo, que era da Marina, vendeu lugares ali ao Portuguillón, do Chao, a mitad deles, aos Xoganes e todos esos. Bien, pois, cando ese home que tiña 3 fillos comprou 3 lugares, o do Barral e 2 en Leiga, un para cada fillo, e un dos fillos, unha das fillas, casou con o meu bisabuelo. Bien, e depois o meu bisabuelo tuvo 2 fillos, un morreu e o outro era Cayetano Castro, meu abuelo. E este casou con unha rapaza das Barosas. Conocedes as Barosas, Salguero, onde fixeran a matanza e iso. Bueno, pois ali están abandonadas, hai 1, 2, 3, 4, 5, 6 ou 7 viviendas. A máis pobre delas vivían 3 mulleres. E unha delas veu un cubano que era moi bon mozo, 1883, andaba moceando, como todo lógico, é normal, e tiña 3 mulleres embarazadas ao mesmo tempo. Unha delas era unha desas mulleres que vivía nunha casa ali nas Barosas. E cando a cousa se veu apretada, o home dixo, bueno, tenho que casar que teña un varón. E unha tuvo a mãe do muiñeiro de... Sabedes o muiñeiro este que se chamaba, o meu fillo era municipal? Domingo, o muiñeiro, porque o padre andaba por muiñeiro porque moeu nesas aceas da ida da carretera. Bueno, pues, unha delas deu a luz desa muller, a mãe de Domingo. A outra deu miña abuela, Dolores Gregorio Rodríguez. E a outra deu o pai do Luís Bahamonde. Entón casouse con aquela. O sea que Luís Bahamonde, meu pai, máis Domingo, ou a muller do Val, eran primos. Bueno, meu pai, ali, meus abuelos tuveron 12 fillos. Meu pai quixo se independizar da casa cando acabou a guerra e foi arrendar os muiños da Calvela, que son aqueles, que están debaixo do pantano. O sea, o muiño dos Barros. E xa no 1800 e pouco, un tal Barro, que era da Calvela, vendeu ao criado por 120 reales de Bellón, por 120 reais, a súa parte no muiño ese, pero condicionado, dice o documento, de que o tiña que arreglar que por a gran riada que houbera estaba a cementación a presa deterioradas. E ainda meu pai tuvo, despois cando se arrendou, que arreglar ele. Bien, pasado o tempo, cando expropiaron o pantano, meu pai foi comprando as partes que había dos parceiros, pero os dos campos de San Mamés, que son Ortero, que eran os abuelos de Mariluz da América, tiñan parte no muiño tamén, e meu padre comprou esa parte. E entón, nos documentos, eses Orteros, os abuelos, bisabuelos e tatarabuelos de Mariluz, viñeran da parte da Beliña e de Muras, e casaran en San Mamés, na Casa dos Campos, que eran os cebreiros formosos. E agora, últimamente, encontro un documento dos formosos da Vila Vella, e Ribadeure, que tiñan parte no muiño, no cual son tamén unha familia. Meu pai arrendou eses muiños, foise para ali, meus abuelos foron buscar, que non querían que se fora da casa, porque claro, eran dos que traballaban, pero na casa do Barral xa tiñan muiños, planta eléctrica para a casa e todo. Entón meu pai andaba nas feiras
E cando meus abuelos iban a cavar as cavas que se facían antes entre os veciños, iban todos a cavar os montes a todos os veciños, pero a vez meu pai colleu a picalla, tirou ya o meu abuelo e dixo, non, que fai o máis un torno que indo cavar. Entón iban ás feiras, e efectivamente facía cavar. Depois meu pai, desde Buiños, montou o torno tamén e seguiu o oficio. É unha cousa curiosa, porque era unha anécdota, porque iso dos milleiros hai moita historia que contar, pero unha anécdota moi curiosa que este homem tamén ha de saber. Eu recordo con 4 ou 5 anos que me levara unha vez meu padre sentado no manillar da bicicleta ao Buiño, tuvo un marido todo o día e depois á noite viñamos. Eu recordo que todo o margen do río había unha carretera pedrada, como todas, e había zonas que había moito arboledo. Entonces, unha vez que me trouxe na bicicleta, había unha zona de moito arboledo, entón había lunar de noite, eu vía, pero así que nos metíamos debaixo dos ollos, eu tiña medo, cerraba os olhos e cortaba. E aí pasou unha cousa moi curiosa. Nunha ocasión viña meu pai, iba a ser cedo e viña a 2 da mañá ao cando viña. E un día nese sombrío dos árboles levou un golpe na cabeza e caeu. E sinteu unha voz: non teñas medo, Severiano, que son Pilar. Pilar Xoane, que a filla lle morreu, María Xoana, que en vida fai uns anos. Pilar Xoane era de moza solteira, depois tuvo unha filla tamén de moza solteira. En San Mamés, a iglesia de San Mamés fixose no 1900 e fundouse como parroquia. Antes viñan enterrar aquí. Entón, cando había un difunto na parroquia, había que buscar que pudera un cabalo para vir buscar a caixa do difunto, pero non valían todos os cabalos, que os cabalos rechazaban a caixa. E esa muller, Pilar Xoane, daqui a Sucadín pode haber uns 8, 9 ou 10 kilómetros, viña buscar as caixas dos difuntos da parroquia do Freixo e viña hasta as Pontes descalza. Cando chegaba ao pueblo, puñía as focas, collía unha molida na cabeza, collía a caixa e cando salía do pueblo sacaba as focas e iba hasta Sucadín por este. E esa noite tropezou meu pai ca caixa que levaba na cabeza e levouse unha hostia de carajo. Pilar de Sucadín. Cando o patrón do Freixo, Juan do Freixo, iba desde Sucadín, iba ca filla, tiña de solteira, chegaba ao Freixo, o patrón, iría invitada en unha casa. Antes de chegar ás casas, collía o mandil, collía a pequena, e lavaba a cara, o sea, a cultura que había antes, o que había. E os muiños, había moita historia de muiños, pero cando a xente empezou a irse, os muiños quedaron de susto. Meu pai, claro, seguiu torneando, era el solo, e depois os outros iban axudando. Aí tedes a foto dele, era a foto do muiño, os restos do muiño que hai debaixo do portal. Era aquela, empezou meu pai con isto, diversificamos os traballos, o que é a madeira, e o resto, e ahora mesmo teña o vídeo, se alguén non quer ver, pode facer. Ele, que empezou no muiño, ahora mesmo somos, saliron daqui, 22 empresas, 3.300 traballadores. O da madeira diversificou tamén como máis, pero ao deixar de usarse as pezas tradicionales que se usaban, cambiamos e transformamos en pezas de diseño, xa de decorativas e tal, que se vendieron tamén. Pero agora, as novas generacións, cando a unha muller dá a luz, a comadrona ten que mirar, cando corta o corpo umbilical, apartar os cables do ordenador, para non cortar, porque agora es que xa non se usa. Entón, o da madeira diversificamos xa, industrializamos, e ahora mesmo estamos traballando a 3 turnos, pero facendo o que demanda o mercado, non estas cousas. Pero, bueno, eu conservo os conhecimentos e a tradición para enseñalos. O torneiro tradicional, este é a yerga, esta repostería era unha casa que estaba nunha forxa pudrida, metían vinagre, fixen o man e parece nova. Era a ferramenta, a yerga do zoqueiro, pero o torneiro tuvo a capacidade de facer aquí máis pequena e cunha sola yerga faise calquera desas pezas que hai, calquera delas.
La ferramenta de su padre de fogueiro. Esta era unha das que tiña meu pai para facer as nateiras. Como a nateira é tan funda, tiña que facela con esta hasta o fondo. E esta era a normal, era del, pero eu aprendí a facelas. Cando morreu el, dime na necesidade de aprender a forxar e facía seu. Cando se gastaban, soldaba aquí un pedazo de acero rápido e xa está. E hai outra curiosidade tamén. Cando meu pai se casou en San Mamés, un irmão de miña mãe, Manolo, o pai de Carlos Romero, que está aí en Brasil, aprendeu a tornear. Entón, cando meu pai non podía ir, aprendeu a tornear, mas moía. E unha vez meu pai, meu tío non debía esperar que ese día fora meu pai ao muiño, e foi ao muiño. E meu tío estaba torneando, e facendo unha nateira desa da manteca, pasouse e furou. Entón, claro, para que na vera meu pai, cando fora, colleu, tirou na pola ventana polo río. Pero meu pai coincideu aí ese día, e ven polo río abaixo a nateira flotando. E cando viu que estaba rota, chegou ali e dixo a Manolo: Manolo, hoxe non salen as cousas, non, pues vente, vamos ás troitas. Bueno, pues con esta ferramenta, calquera desas pezas que hai aí, faz. Preguntaba cantos partidos eran. Se me dicían 25, cogía unha caixa e botaba 27 peonzas. Escondías. Entón, facíalles unha aliviante, vedes, porque tú mirando, asombrados, porque non é igual darles unha peonza que a vixen facía a peonza e dicía, bueno, se baila, doblo, se non, si baila, e daba ya o primeiro que facía, eu sou. Entón, dicía, bueno, ahora antes digo, sabía a caixa, levade unha cada unha. 25 rotativos, 27 peonzas, e non te fixen ni todo. E sobraban 3. Pero cando viñan de formación profesional, de Ferrol, de calquer outro sitio, me viñera 7, e non sobraba ningún. Mira, enseñarte a pintura nunha idade determinada, porque dime con que andas e te diré con eres. Normalmente os quintos que salen con discos, segundo onde te cría, non é que te cría para ir. Despois da parte de xero, non son renda para pouco, para os meses, para non sei para os meses, para na Moiega, o muñeiro, marcábase o ferrales que eran, e collía tantos botes e tal. Nunha ocasión, aquí tocounos de pasar, de normal Suso, hasta Luís, tocounos a todos de pasar por eso. E unha vez Luís, o último muñeiro, digamos, era bon demais. Entón, pasaron os anos e meu padre dixo, hai que cobrar algo máis a maica que os tempos o existen. E trouxe un bote un pouco máis grande. Vai meu irmão Luís, botou na Moiega unha fornada grande, con varios ferrados, e así que cobrou, deu moito furado e dixo a meu pai, non, eu non cobro isto, vou o bravo ali, non cobro que é moito. E meu pai quedou impresionado e dixo, como arreglo, como Salomón. Colleu o bote, o vello, e así deu ao fondo, petoulle, hasta que por abaixo era así. E dixo, bueno, pues sigue currando co vello. O cativo quedou convencido que tiña 14 anos. Quedou convencido que era vello. Un pouquinho máis cada volta. Lolo, podes volver a explicar o de ferrado? Como é a medida? E de que grau, en que grau se mide? Aquí nas Pontes, que é diferente a Villala, o trigo, o ferrado, pasándolle así, se o trigo está ben curado, está normal, fazlle así, limpábase, e o trigo 15 kilos o ferrado, as aveas 11 kilos e o maíz 8. Creo que era así. En Villalba xa son 14 kilos o ferrado, era diferente. Depende da produción da zona. Sí, igual que aquí. Exactamente, por historia. En Galicia, cando a terra é de máis ferrados, é que ten De feito, hai unha cousa curiosa que antes na aldea se chamase moito centeo porque o trigo dicían que non se daba, había que sementar no día e todo, podía dar. Recordo que nos veíamos aquí
terreno da un ferrado y algún otro sitio necesitas el triple del terreno para que te dé el ferrado. No es más pobre. Si viña de riba Reume, sería nada. Por eso en Galicia, Increíble. el ferrado de tierra son 600. Ah, bueno, sí, estamos falando o Cariche é outra cosa, non caminaba o... ¿Cuántos metros? Sí, sí, no, centeo normal. Facía unha fariña bruta e escura, pero o normal de Reume facía blanco e bruta. Na semente non. A niebla do Freixo afectaba de moito, e aí non había tal de niebla. La producción. Pero son de cereal, la organización era buena para otra cosa. Como cereal, daba poco, Sí, salía, en algún sitio sí. Sí, varía. Xa hai outro. O Val do Río, case 14. Os dous moinhos municipales tiñan que estar producindo corriente para o Concello. Porque Endesa, se produces corriente con uso propio, autorízate que poden consumir a menos de 500 metros. Se tens que facer máis distante xa non che vejo. Pero se podes mandar á rede. E Endesa cómpracha e cobracha que gastas ao mesmo precio. E aquí, non sei, consultei notísimo varias veces ao señor alcalde e outros máis xentes, por aquí entre podían estar producindo os 4 molinos, isto non é particular, pero bueno, os 2 municipales. Sabedes ese salto e o caudal que ten todo o ano, que además temos a garantía que o pantano desobligado a soltar o caudal ecológico, ainda que haya sequía, ten que soltar 1.700 metros segundo. Pero ahora mismo aquí está pasando 2.000 por segundo, aquí, en máis baixo do río. Todo iso producindo para o Concello, para todo o beneficio de todos, non vos imaginades... Eu digo ya sempre que este é municipal e alumbrado público de todo o Concello, incluídos os... Pois, eu non sei como hai que dicilo. Pois eso é unha riqueza para o povo se se fixera a pequena inversión que hai que facer, e alimentaría. Non te imaginas ao final do ano os cartos que son. Pero claro, eso é unha riqueza que temos aí que estamos provendo. Viene la pedra. Hai mosaicos na confluencia dos dous ríos, todo o Chamoselo está plagado disso. Levo falado co alcalde, igual co da electricidade 24 ou 95 veces, coño, había que fazer unha cata ali onde eu, vamos, eu podo aconsellar porque sei por onde están as cousas. Levei un seguimento durante anos. E desto hai a patadas de Chamoselo. Increíble. Eu non sei se eu non dixen por malo, pero eu No lo sé, porque esta forma. bueno, está deteriorado porque ali as máquinas foron para o escombro moitas pezas. E unha curiosa que saleu, comentei antes, na tela desas, eran grandes, hai moita. Pero en Chamoselo por donde? Moita terracota. Eu tengo a mi casa no río, visitando o río. Cantería moita. Mosaico bastante grande onde fixeron ali unha casa. Está ali fechada, me hizo para mí mi familia non sei que de Soto 1700 e pico. Foi casa do Inquisidor, do cura Inquisidor. A que está escrita así, mal escrita, sí. Está moi conservada porque está coberta. Sí, pero que ten preciosa, Sí. moi conservada. Estas piedras posiblemente, hay, Manuel, que también que es historiador, no solamente se reutilizaban como piedra en sí misma, sino que era un símbolo antropopaico, ¿no? Digamos, de darle una cierta protección, ¿no? No, porque no era solo por ser piedra, era porque seguramente era un pasado romano, bueno, en este caso medieval o lo que sea. Pues era un símbolo también. Es igual que muchas veces en los muros se ponen los valados piedras de cuarzo, en esquinas, ¿no? Fijaos, en casas, tal. También era como una simbología, ¿no sabes? De una cierta protección, ¿no? Aí na chamada Granxa Rivera, cando fixeran a palleira, as cuadras modernas daqueles tempos, apareceron varias estatuas. E unha delas
hai a persona que ainda vive, dixo, era blanca, polo tanto era de mármore. E o Rivera, tapado de todo, que non veña tapado de todo. Depois máis aquí, o mosaico, esta pedra no medio, e ali hai moito resto, moito. Pero había que facer unhas cartas e saber realmente que era. Entón non seguíamos a incógnita. ¿Y esta que es medieval? Esta. No, digo... Este muro no. É a Praza do Conde. Podes volver a repetir? O hospital de Santiago. Que non empecéi. Antes de leválo para arriba, estaba o hospital de peregrinos, de xente que pasaba. La casa está E aparte que o camiño real que había na Astorga Ferrol pasaba aquí por detrás. O cual, nesa época... Lolo, podes volver a contar o que contache da vila, como era extramuros e intramuros? Conservada. Non hai moitos povos que teñan, que garden. Había unha parte antigua que tiña o trazado como tiña o trazado, sí, pero as casas non. A casa que había aí das columnas, a casa das columnas que había aí onde Diego das Navarras, era unha auténtica medieval. Bueno, o que se tirou aí foi unha barbaridade. Decía eu que a vila medieval de aquí das Pontes debe datar do 1300 e pico, 1400. Sí, claro. 1379 debe ser o... Cando os Andrades. O feudo este, cando Enrique II lle deu a García Rodríguez de Valcárcel, foi por esa fecha. Bueno, pues, a configuración era a calle real, a principal, calle da iglesia, porque estaba a iglesia ali, e a calle San Xoán, o hospital de San Xoán Caeiro. Non sei se ven o nombre do hospital, que se conservan exactamente igual. Bueno, o que as rúas. A da iglesia ainda hai fotografías cando era pedra pura, un pedrado e xurro e todo iso, porque daquela incluso estraban as calles de toxos e palla, porque por aquí eu recordo de pequeno, pasaba tanto ganado que viña fiesta o barrendero municipal unha carretilla e todo isto, pois antiguamente no medievo estraban porque aproveitaban para estelco, para as leiras e todo. Claro, eso sí que debe por lo menos. Sí. E non ora comer porquería que nos están eso de reciclar, eu fixen cando estuve restaurando o muiño, usei ese sistema o ollo de sapo, a pedresa, serrala e despois chorreala a ver como me quedaba, e despois fixen a casa así. E detrás na finca, puxen, gustame moito o ecológico, porque eu sei, o que vendemos no agricentro, a cantidad de porquería que se vende, que é o que che demanda, iso vai para as terras. Pois eu fixen un invernadero sobre raíles de frente. Ahora mesmo teño, antes de plantar os tomates, teño 22 produtos plantados: coliflor, brécol, repolo, cebolas, allos, lechugas, todo. E cando vexo que fai un día bon que non tal, e vai chover, fai o andar polos reiles, mollase todo, volvo a cerrar. Teño ahora mesmo unha cosecha que xa vale para comer, e fora ainda non podes plantar. E agora teño a barbecho o resto de fora, estercao, con algas do mar, e cousa natural todo. Cando planto os pimentos e os tomates, eso, traigo para aquí, e o resto da cosecha leva 2 meses de adianto respecto de fora. E máis cando chove recolle máis augas, e rega por goteo. Que listo. Hablando de cosas antiguas, tenemos allí la letrina aquella. Unha virguería, Una letrina. Antes tiñan uns tubos de grés. Sí, de grés, sí. O plástico sí, xa non pega tanto, pero o grés non quedaba tan mal. Ves allí arriba la letrina, que ahora tiene un tubo de, Igual que nos castillos. de PVC. Os castillos tamén Será igual aqueles de ferroplas. ¿Qué habéis hecho antes de meter esa madera de...? Tú si queres restaurar un mueble vello de roble ou de castaño, polo gran contenido de tanino que ten, porque nas aldeas, nas casas, antiguamente, os muebles antigos, vellos, nin eran tan antigos nin tan vellos. O que pasa que, como había as cuadras de tomado no abaixo, o amoníaco un arcón vello, unha nevera vello, calquer cousa que non uses, ou nun plástico, pos a peza que queres acoplar ao restauramento, pola ali. Botas como unha copa de amoníaco no fondo da nevera, e según teñas 2 días ou 4,
fazle convertila en 200 anos ou en 100 ou 300. Pero non en contacto. Non, en contacto nada, nada máis co vapor. E non altera en absoluto o lixado que teñas da perna. Depois podes dar unha cera, ou aceite de liñaza, ou o produto que lle queira dar natural. Mira tú. Pola madeira do color que queras. Bueno, do color que vai coller cos anos. Pero aceleras con 4 días, pois serán 200 anos. Simplemente unha copa. Sí. E depois recolles o amoníaco que non se evapora, pero o vapor que sí E que o que o mismo emite. efecto que facían nas casas antigamente, as cuadras, o esterco produce amoníaco. Por iso os muebles que eran de carballo ou de castaño eran tan antigos, máis ben vellos, pero non antigos. En un recipiente cerrado, ¿no? Ou Sí, mellor. sí, porque é efectivo, sí. Pero incluso ti fai a proba con unha tabla. Se queres un día vas ali ao tallar, vou tablas de... Ten que ser ou roble ou castaño, porque é que máis tanino contén. Entón, colles unha tabla, líxase, envolverlle unha pouca cinta ou celo ou calquer cosa, ou un filme dese, e deixas mitad tapado e métela. E depois, cando saques aos 2 días, con un día xa empeza, con 2 días xa lle fai. E se é moi gordo o taco, ten que botar máis tempo, pero penetra de lado a lado totalmente. Aí xa necesita máis tempo. E depois sacas o filme ese que lle puxeches e ves que está o natural e ves a diferencia. Entón aí aprendes os días que ten que estar para poñelo máis ou menos escuro. Entón restauras un mueble e non se nota. Que interesante. E que queda tan un color tan bonito que é cerrado. As escaleras aquelas que pisamos agora Sí. non son as originales. Fixenas así de castaña e puxenas na amoníaco un día na máis. Non sei se fixaste como está. Pero amoníaco de limpeza, do que temos nas casas. Canto máis puro, mellor. The wild rover